debate de política xeral da comunidade galega que vai ter lugar dentro dos días, en concreto o 23 e o 25 de abril, é dicir, un ano e 10 días despois da toma de posesión de Alfonso Rueda como presidente da Xunta de Galicia, o que creo que pon de manifesto a vontade de total transparencia e de poñer en riba da mesa o seu proxecto de goberno para a valoración tanto dos grupos da oposición como do conxunto da sociedade galega, porque compre recordar que o regulamento do Parlamento galego recolle que o debate sobre política xeral non se celebra, non se pode celebrar no mesmo ano no que se inviste ao presidente da Xunta de Galicia. Pero o presidente Rueda non quixo aprazar máis a súa rendición de contas ante o Parlamento e vai non facer xusto cando se cumpre ese primeiro ano de legislatura. Un debate que dará comenzo o mércores ás 10 da mañán coa intervención do presidente da Xunta para facer un repaso deste primeiro ano da 12ª legislatura e dos proxectos e medidas a curto e medio prazo que o Goberno galego quere poñer en marcha. A continuación, e xa pola tarde, terá lugar a intervención dos portavoces dos 4 grupos parlamentarios por un tempo máximo de 45 minutos, aos que seguirá a réplica do presidente da Xunta, ben en conxunto a todos os grupos ou de xeito individual e en calquera caso sen límite de tempo, e posteriormente unha segunda intervención dos portavoces dos grupos por un tempo de 15 minutos para poñer fin a esa primeira xornada do debate de política xeral co peche do mismo a cargo do presidente da Xunta. A continuación, darase paso á segunda fase do debate co rexistro antes das 10:30 da mañá do xoves 24 de abril das propostas de resolución por parte dos grupos parlamentarios que, como sabedes, xa levamos un ano que establecemos un cupo de unhas 40 propostas como máximo por grupo. Unhas propostas que serán negociadas ao longo do día por todos os grupos parlamentarios, tendo como prazo hasta as 22:30, as 10:30 da noite dese mesmo xoves, para registrar as transaccións e propostas de votación por separado, o que nos dará a oportunidade de compartir unha nova xornada con todos vós, que sei que a disfrutades de maneira moi especial. O debate sobre política xeral vai se retomar o venres a partir das 11 horas co debate das propostas de resolución. Debate no que cada grupo parlamentario disporá dunha primeira quenda de 30 minutos para defender as propias propostas e dunha segunda quenda de 10 minutos para a fixación da súa posición respecto das propostas dos demais grupos parlamentarios. Este será o desenvolvemento do debate sobre política xeral que terá lugar a vindeira semana cunha mecánica, como podedes comprobar, idéntica a que tiveron os anteriores debates sobre o Estado da Autonomía. Un debate que, dende o Grupo Popular, afrontamos coa tranquilidade que nos dá o traballo feito ao longo do presente ano. Un ano moi intenso a nivel parlamentario no que, a grandes rasgos, me gustaría destacar a aprobación de 7 novas leis, entre as que figuran textos tan importantes como o orzamento da Xunta para o presente ano 25, que isto supón de estabilidade e de garantía para afrontar os desafíos que ten por diante a nosa comunidade autónoma, a Lei de promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, a nova Lei dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia ou as leis de cultura inclusiva e accesible de Galicia, de estadística de Galicia ou de impulso da intelixencia artificial. Estas 3 últimas aprobadas sen votos en contra da oposición, cuestión que creo merece ser destacada, porque desminto o suposto rolo do Partido Popular que quere trasladar a oposición á cidadanía e que non é tal se temos en conta que prácticamente a metade das proposicións non de lei que se aprobaron en pleno nesta legislatura saíron adiante por unanimidade, 25 das 54. Unha cifra que se incrementa sensiblemente cando falamos de proposicións non de lei en comisións, probablemente porque pase máis desapercibida a oposición parece non ter tanto reparo en ceder ou apoiar para que se aproben por unanimidade. 90 das 165 PNLs que se aprobaron en comisión foron por unanimidade, case o 55%. Sen esquecernos de que os grupos da oposición son os que levan a palma nas iniciativas ao control ao Goberno galego, xa que levan feito 218 accións de control ao Goberno
das 297 que se teñen feito en pleno neste primeiro ano de legislatura. Non me quixera esquecer, dentro deste traballo parlamentario levado a cabo ao longo deste primeiro ano, da Comisión de Investigación sobre a Sanidade Pública Galega, impulsada polos grupos da oposición e que nos permitiu botar abaixo todas e cada unha das falsidades e inexactitudes que están a espallar durante anos nacionalistas e socialistas sobre o suposto caos que vive a nosa sanidade pública. E poder demostrar, con datos e afirmacións dos propios comparecentes, algúns deles mesmo vencellados grupos da oposición, que non existiu sobrecusto na construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro e que a colaboración público-privada era a única opción viable nun contexto de crise económica extrema e de incapacidade e imposibilidade de recorrer a débeda pública. Incidindo, ademais, en que toda a contratación da Xunta de Galicia en materia de sanidade pública se realiza cumprindo escrupulosamente todo o procedimento que está previsto na normativa. E xa para rematar e poñerme a vosa disposición para atender cualquera cuestión que consideres oportuna, avanzar tamén que, dende o Grupo Popular, imos a afrontar este debate de política xeral coas máis tendidas para estudiar e negociar todas as propostas sensatas e viables que se nos acheguen por parte dos grupos da oposición. Porque, despois de todo o que levo dito sobre as iniciativas aprobadas ao longo deste ano, creo que está acreditado que o Grupo Popular está disposto a aceptar todo aquilo que supoña beneficios para Galicia e para os galegos, opoñéndonos, eso sí, a calquera cuestión demagóxica e irrealizable no momento e na sociedade actual, algo ao que, por certo, teñen por costume recorrer con bastante hábito os grupos da oposición para justificar a negativa do Grupo Popular a atender as súas demandas. Nós o que esperamos, o que desexamos, é que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista de Galicia como o Grupo Mixto afronten este debate co mesmo ánimo constructivo co que oímos facer dende o Grupo Popular, para que nas resolucións que se aproben finalmente, esas resolucións sirvan para mellorar a economía e o benestar de todos e cada un das galegas e dos galegos. Esa é o noso ánimo co que afrontamos este debate que espero resulte interesante e clarificador tanto para os medios, que estou seguro va de seguir de cerca, como para o conxunto dos ciudadanos polos que traballamos cada día. Máis nada pola miña banda e simplemente quedo a vosa disposición. Non hai nada? Sempre me sorprenden estas cousas, non? Eu non sei se a señora Espinosa conoce cal é a situación na que se está desenvolvendo o problema arancelario ahora mismo, no que ni siquiera os aranceles están concretados. Somos conscientes de que se están producindo negociacións e diálogos ao máximo nivel, incluso coñecíamos recentemente entre responsables da Unión Europea e as propias autoridades norteamericanas. Creo que habrá que coñecer cal é o alcance das medidas que se van a tomar por uns ou por outros e, en base a iso, dende logo tomar as medidas concretas. En todo caso, a mí o que me gustaría saber é se van a tomar medidas, se vai haber créditos extraordinarios por parte da Unión Europea ou non. Me gustaría saber se esos créditos se van a trasladar aos Estados ou non. E me gustaría saber se no caso de que se produza iso se van a facilitar crédito tamén adicional ás comunidades autónomas ou non. Porque a señora Espinosa e o conxunto do PSDG ten o moi mal costume de pedirlle responsabilidades a aqueles que non xestionan os fondos que despois se poden adicar a este tipo de cuestións. Entonces, vamos a dar tempo e tranquilizala porque afortunadamente, e a diferencia do que fan os grupos da oposición, o Goberno galego mantén un contacto continuo con todos os sectores productivos e, polo tanto, está perfectamente informado de cales son as inquedanzas, do mesmo xeito que eses sectores teñen a seguridade de que o Goberno galego, como cada vez que atravesaron unha dificultade, vai a estar ao seu carón.
Bueno, creo que acabamos de facer un mínimo balance, por exemplo, a efecto legislativo, que me parece que resulta esclarecedor, pero eu creo que Alfonso Rueda se presentou ás eleccións cun compromiso moi claro, que era manter a Galicia lonxe dese clima de confrontación, de bronca permanente e de inestabilidade que se está a sufrir tanto en España como ahora, de maneira desgraciada, a nivel internacional. Galicia, creo que despois dun ano de goberno, continúa a ser aquela illa da estabilidade que nos prometeu Alfonso Rueda, e creo que cada día se está traballando nese sentido. Unha das demostracións máis palpables do que estou a decir é este debate. Este debate que leva sin celebrarse no conxunto do Estado, bueno, creo que hubo un nos últimos 7 anos. Galicia, no ano e 10 días da toma de posesión de Alfonso Rueda, vai facer un debate público para que todos os grupos con representación nesta Cámara poidamos posicionarnos sobre a realidade que está vivindo Galicia. E iso me parece que é unha mostra de estabilidade. Me parece que é unha mostra de estabilidade que nese ano de goberno Galicia xa dispoña dun novo orzamento co que afrontar o ano en curso e, polo tanto, está desplegando os seus efectos e estamos implementando as medidas. E, sobre todo, Alfonso Rueda presentouse ás eleccións cun contrato claro que lle pediu aos galegos que asinasen e que os galegos asinaron moi mayoritariamente. E o que está a facer é desenvolver as políticas que prometeu desenvolver. E iso me parece que é unha mostra de estabilidade, de compromiso, de lealdade co pobo galego a que temos que poñer en valor nese debate. De logo, o imos facer. Estamos cumprindo a palabra dada. E creo que iso é un motivo de orgullo que nos permite facer un balance moi positivo deste primeiro ano de goberno. Algunha cuestión máis? Non? Pois moitísimas gracias e seguro que nos vamos a ver intensamente nos próximos días.